Moi ben, don Antonio Veiga, vicepresidente primeiro da Diputación, don Fernando Suárez, alcalde da Vila, doña Mariluz Álvarez Lastra, concelleira de Cultura. Miñas donas e meus señores, sexan todos benvidos un ano máis nestas vésperas da xira. Como vostedes coñecen, na Asociación de Amigos da Gaita Galega estamos en valor, xa que o pasado 17 de xullo cumpriron os 50 anos da súa fundación. É un nome propio no do resto da xunta directiva, socios e simpatizantes, quero desexarlle ferventemente moitas primaveras máis. Hoxe lembramos garimosamente os irmáns Suárez Couto e a Primitivo, fundamental xérmolo do que significou e significa a nosa asociación. Este acto ven celebrándose desde o ano 1980, en que o benquerido e lembrado profesor Xosé Xoán Suárez Acevedo deu o primeiro pregón. Desde entón, soio no ano 2007 non poido celebrarse por falla de organización. Con motivo das botas de prata do Monumento ao Gaiteiro Galego, ano 1990, a asociación publicou os pregóns celebrados ante entón, e en breve, co gallo, como xa dixen, das bodas de ouro, poremos a disposición dos socios un novo volume que recolle os pregóns dende o ano 1991 ata o ano pasado. Conste o noso agradecemento para todos e cada un dos pregoeiros por a súa inestimable colaboración e moi especialmente para Antonio Veiga, porque grazas ao seu empeño puidemos conquerir este objetivo. Estáse rematando tamén unha páxina web que servirá para consultar o pasado e o presente, así como a espallar de inmediato as noticias da Asociación e de Ribadeo, adaptándonos desta maneira ás tecnoloxías máis punteiras. Posiblemente lle chama a atención a nosa pregoeira de hoxe, xa que tradicionalmente o interviñente foi persoa nacida ou moi vinculada á nosa vida. Pero nós quixemos establecer ese vínculo a través do sempre lembrado grupo de gaiteiras Saudade, ao que lle dedicamos con motivo do seu 50 aniversario a xira fai un par de anos, e que todavía hoxe ten o privilexio de ser o único grupo de gaiteiras mulleres coñecidas. Por certo, que o Concello acaba de poñer con todo o merecemento o seu nome a unha rúa da nosa vila, do que nos gabamos. A nosa gaiteira con mayúsculas e pregoeira de hoxe tamén goza do privilexio de facer falar a nosa gaita case que dentro do seu berzo, e dende logo conta con toda a nosa admiración e respecto, tanto dentro do punto de vista profesional como persoal. Naceu en Barcelona no ano 1976 e leva o apelido de unha das familias de máis prestixio dentro do mundo dos gaiteiros e artesáns de gaitas de Galicia. Comezou a súa andaina musical da man do seu pai Álvaro, fíxense ben, a idade de 3 anos, e aos 9 trasládase xunto coa súa familia a Cambre na Coruña. Entra en contacto con mestres gaiteiros da talla de Ricardo Portela ou Moxelas, que xunto con o seu propio avó Xosé Manuel, tristemente falecido pasado o 27 de abril, e que cumpriu ata o derradeiro intre co seu compromiso espallado de que a gaita é o símbolo de Galicia e morrerei niso. Todos eles influenciarían grandemente o seu xeito de entender e de interpretar a música tradicional galega. Permítame un inciso, xa sei que remarquei moito de tradicional, pero é que non acabo de entender esas bandas e as súas ligas e aires marciais que dende hai uns anos circulan por a nosa terra, propiciadas ao bordo todo dende Ourense, e que xa contaminan ata veciñas toques. Seguindo coa nosa gaiteira, non tardou moito en gañarse a admiración e o respeto do mundo da gaita en Galicia, e aos 10 anos comeza a dar concertos por todos os recunchos do país. Perante a adolescencia, cursa estados de solfexo e piano e forma parte de diferentes agrupacións tradicionais. Aos 20 anos, toma contacto cos escenarios do mando grupo Villadoiro, menudo padriñamento, como artista invitada. A partir dese momento comeza xa a súa andaina como solista, creando un estilo xenuíno que, lonxe de perder de vista o aire enxebre dos antigos gaiteiros, abre as influencias de outras músicas, consigue deste xeito un enfoque fresco e original, unha mestura áxil e moderna, que afonda a súa raizame no máis profundo da tradición galega, deixando rolar a súa ramaxe no vento dos novos tempos. Ten editados 4 discos, Susana Seivane en 1999, Alma de Luxo en 2001 e Mares do Tempo en 2004, todos eles da firma Boa Música. En 2009, con Enavíes Música, edita Os Soños que Volven. Entre todos eles suman máis de 50 temas recreados con arranxos que van evolucionando pouco a pouco ata conseguir un son realmente propio e diferenciado. Miñas donas e meus señores,
É un auténtico placer para a Asociación Amigos da Gaita Galega presentarlles a gaiteira de Galicia. Con todos vostedes, Susana Seiván. Nesta ría que nos une coa veciña Asturias, augas que veñen de terras de bons gaiteiros como da Fonsagrada, Ribeira de Piquín e toda a cunca dende o nacemento en Fonteo a desembocadura aquí en Ribadeo. É un grandísimo honor que tiverades pensado en min como pregoeira desta fermosísima festa. Unha festa que encerra en sí tanta constancia, tanto sentimento e tanto amor pola nosa cultura e as nosas tradicións. Unha festa que é toda unha exaltación ao noso instrumento rei, o símbolo dun país, a nosa gaita galega. A tradición, palabra tan importante na que moitas veces non reparamos o suficiente, porque que sería dun pobo sen a tradición? As nosas raíces son as que nos fan ser diferentes, únicos, as que nos fan ter unha idiosincrasia, algo tan extraordinario como de ter unha identidade. Esta identidade é a que levades festexando con tanto orgullo a Asociación Amigos da Gaita Galega e transmitindo a través das escolas, fomentando o amor pola nosa cultura musical e traballando para que as novas xeracións non a esquezan e a manteñan viva. Un traballo no que todos deberíamos implicarnos, tal e como fixeron os seus fundadores, os irmáns Couto, hai xa 50 anos. A tradición é algo moi importante na miña familia. Meu avó, Xosé Manuel Seivane, construíu a súa primeira gaita no ano 39, nun momento no que seguramente o que menos importaba era a nosa cultura e moita xente sentía indiferencia polo noso. Pero o que non imaginaban por aquel entón era que estaban vivindo un momento de gran rexurdir e que anos despois veríanse os froitos. Meu avó pelexou e creu no seu soño. Creo que todos na miña familia nacemos con ese sentimento no sangue, porque con iso nácese, aínda que despois haxa que seguilo mimando e coidando. Ese soño soubollo transmitir moi ben aos seus fillos, o meu pai e os meus tíos, que posteriormente seguiron coa tradición da fabricación de gaitas. Tamén o soubo transmitir moi ben a unha terceira xeración, a que eu pertenzo, e a unha cuarta que ven pegando moi forte. Gracias a xente como a él, e gracias a xente como a da Asociación Amigos da Gaita, hoxe en día o noso emblemático instrumento goza de tan boa saúde, tendo unha repercusión e un recoñecemento internacional fora de toda dúbida. Eles sempre tiveron o desexo de dignificar a gaita e levala ás máis altas esferas da música, ao máximo nivel de valoración, e conseguiron. Hoxe en día a gaita é a protagonista dos máis prestixiosos festivais a nivel mundial. Eu, como muller gaiteira que son, non podería deixar de falarvos do papel tan importante que tivo a muller na nosa música. E precisamente foi aquí, en Ribadeo, onde nos anos 60, e da man do gaiteiro Primitivo Díaz, naceu un grupo de gaitas formado só por mulleres. Foron as primeiras das que se teñen constancia en Galicia, en España e posiblemente das primeiras en Europa. É como para sentirse orgullosa, e así o teño manifestado en moitas das miñas entrevistas. Gustaríame citar a estas 7 importantes gaiteiras que comenzaron neste grupo chamado As Meniñas de Saudade, completándose despois con máis meniñas. E elas foron Teresa Amor, María Dolores Ponte, Elena Fernández, Mari Carmen Carnota, Conchita Redondo, María Cubero e Teresa Rodríguez. E eu sei que moitas de vos estades aquí e vou dar o meu persoal aplauso. Cando eu era ben pequena, meu avó faloume destas meniñas como algo extraordinario daquela época. Todo o mundo, todos os gaiteiros, falaban e querían ver as gaiteiras de Ribadeo. El foi nas ver a propósito a unha actuación que tiñan no San Froilán. E hoxe festexamos o 50 aniversario da Asociación Amigos da Gaita Galega. É un ano máis da xira de Santa Cruz. Unha festa a que viñen coa miña gaitiña hai, uns pouquiños anos. Hai cando tiña 4 anos. Viñen cos meus pais, cos meus avós e meus tíos, invitados por un gran gaiteiro e gran impulsor da nosa música, amigo da familia, Daniel Rodríguez Saavedra. E bueno, nestes tempos de crise, o que nunca poderán recortarnos será precisamente iso, o noso querer pola nosa música, polas nosas tradicións, polo noso idioma, pola nosa cultura.
pola nosa identidade. Así que, bailade, ride, cantade, tocade e sentidevos orgullosos de todo este riquísimo patrimonio que tivemos a sorte de herdar. Disfrutade deste día e que sexan moitos anos máis, polo menos outros 50. Viva a Asociación Amigos da Gaita Galega! De todos, que lógicamente ela está incluída no seguinte, que confiamos que as generacións seguintes tamén lo incluyan. Hoxe, lógicamente, andamos bastante pillados de tempo e nunca mellor dito. De calquera maneira, mañán, a partir das 12 da mañán, no Cantón dos Morenos, se é que o tempo nos lo permite, tendremos unha actuación bastante máis completa que a de hoxe. En principio, ou en primeiro lugar, as nosas pandereteiras vanlles ofertar ou vanlles ofrecer a danza de San Salvador e a moineira de van a interpretar para todos ustedes a feliz. Feliz
Bueno, o grupo de medianos vai bailar para todos vostedes a Muiñeira de Vilamayor. maiores vai interpretar Baile o Maneo, Muñeira e Paso Dobre de Campo.
programa Susana iba a actuar no cantón ao longo da queimata, pero temos medo que esa actuación non se poida levar a cabo ali, polo cual vai interpretar unhas pezas aquí, por lo menos que vostedes poden disfrutar. Dende a Asociación Amigos da Gaita, dende logo, Susana, moitas graciñas pola túa documentada e grimosa intervención. Esta asociación, o povo de Ribadeo e súa bisbarra, agradecemosche de corazón que quixeras compartir con nós esta importante data. Ben, como lles acabo de dicir, ás 10:30 da noite, no Cantón dos Moreno, a pesar de todo, intentaremos facer a queimada a través da Asociación Amigos Eiriños do Xunco de Cervo. Certamente un verdadeiro espectáculo que non deberán de perder vostedes. Esperemos que o tempo nos permita celebrar. Logo poderemos degustar ese candoroso néctar, que para elo xa saben que poñemos a venda uns chupitos que servirán de lembranza do noso 50 aniversario e tamén para axudarnos a costear o acto. E lembre de calquera maneira que mañán os esperamos a todos en Santa Cruz.
Agora xa saben por que dixen que era gaiteira de Galicia e que lle copia para a música. Un novo aplauso, por favor. Un amor infinito, que onde xamais será destruído. Con estas premisas, ama o ela. Dende os seus ollos pode ver máis alá, divisa o futuro xunto aos seus brazos fortes, xunto aos seus bezos tenros. El recolle cada un dos seus xestos, dos seus olores, cada unha das súas miradas, das súas palabras. Mas despois, guardalo todo nunha pequena caixa que agocha a esquerda do seu corazón. Somos elixidos de Venus e de Eros. O amor, eterno, impasible, contemplaríamos durante anos, ou iso pensaban eles. O seu amor, o que ela cría infinito, agora era simplemente pó. Unha dor penetrante recordaba a cada instante o que lle fora arrebatado do seu peito. Decidiu entón que baixaría as propias portas do Averno para reclamar a alma de Antón ao mesmésimo Ares. Señora de olhos cansados,
para se converter nunha servidora do mal. Entre o lusco e o fusco do seu amor e a traición ao seu povo, Isabel navega por entre as augas. Ten medo, desorientada mergúllese na súa alma na busca da razón que justifique tanto mal. O ben, o mal, fina liña que discorre entre o regueiro dos sentimentos que brotan do seu peito. O amor, ese faro que fai Isabel a nave máis forte de toda a frota, ese faro que fará que finde directamente ao inferno sen o medo propio do ser humano, porque Isabel xa hai tempo que deixou de ser humana. Nesta noite do Averno, onde a faz oscura da luna goberna os nosos destinos, invoco o mal en todas as súas caras, invoco vos a vos, cidadáns do mundo, escravos de Belcebú, pioneiros da tristura. Vos sodes o exército do mal. Nos vosos corazóns tinxidos reside o odio que os move, o camiño espírito que os fai máis fortes. Esta noite de negrura verá a luz escura do príncipe das néboas. Guíanos cara a batalla, cara ao destino final, onde mal e ben perden sentido, onde un manto negro cubrirá as nosas cabezas. Guíanos cara a liberdade do mal. Sapos e bruxas, demostraste espíritus das nevoadas veigas, cornos píntidas e negras, feitiços das mentiras. E polo Santiago, e polo San Andrés, como en Rivira ves, queimada te fago e queimada es. E agora, o que a queira beber que a beba, e o que non que se vai ao carallo.